Ola, nesta videoreceita vou facer crema de verduras da horta. Os ingredientes son media cabaza, un cabaciño, unha cebola, unha rama de apio, sal, unha pizca de pementa e 750 ml de auga. O primeiro paso é poñer un pouco de auga na pota e añadir a cebola. Durante 2 minutos, refogala. Logo dos 2 minutos poñemos a cabaza, o cabaciño, a rama de apio e cubrimos cos 750 ml de auga. Agora engádese a sal e a pementa ao gusto e déixase cociñar durante 20 minutos a fogo medio. Unha vez pasados os 20 minutos, trituramos durante 1 minuto. Unha vez triturado xa estaría a sopa de verduras, a crema de verduras.